Vou ler uns fragmentos, uns monólogos dunha obra titulada Animal Vacío, que se escribiu hai bastantes anos. Non é unha obra convencional, formalmente convencional. Non hai diálogos, non hai escenas, non hai actos, casi todos son monólogos. Como mostra dos mesmos, vou ler os seguintes. Álbum familiar. Pai enxendra a Adán. Adán desobedece e pai liquídao. Antes de apodrecer, Adán enxendra tres fillos. Un deles, Caín, desobedece e pai liquídao. Despois pai repara en Set, que ten moitos fillos. Estes desobedecen e pai liquídaos. Noé, o obediente, sálvase e enxendra a Abraham. Abraham obedece e enxendra a Isaac. Pai proba a obediencia de Abraham pedíndolle que mate o fillo. Abraham obedece e pai perdóalle a vida ao neno. Isaac obedece e enxendra a Xacob. Xacob obedece e enxendra a Xosé. Xosé obedece e obedece, e pai convérteo en exemplo para os homes. Mais uns de Exipto desobedecen, e pai furioso liquídaos. Os que logran salvarse fuxen para o deserto. Pai reclama ao xefe deles, Moisés, e dítalle a lei dos fillos. E estes medran e poboan o mundo, e desobedecen, e desobedecen, e desobedecen, e pai liquídaos. E eles desobedecen, e desobedecen, e desobedecen, e desobedecen, e pai, desesperado, envíalles o propio fillo para lles servir de modelo, cravado nunha cruz. A túa boneca. O óvulo fecundado prende no útero. Establécense os caracteres do embrión. Fórmase a placenta. Aprécianse os agromos das mans e dos pés. Fórmanse os órganos principais. O embrión adquire forma humana. Aparece o reflexo mamario. O cerebro transmite mensaxes. O feto acada os 20 centímetros. Bule no líquido amniótico. Manifesta o reflexo prénsil. Reaxe aos estímulos externos. A pel vólvese rosada e lisa. O feto abre os ollos. Móvese con vigor. Sorrí. Encaixa na pelve da nai. Vén ao mundo. Outra vez. Outro grito. Outra muller, invadida do mundo, a aloumiñar o ventre, coas uñas vivas. A muller lambe as uñas, arranca os peitos. Non son unha muller, non quero aleitar o mundo, o leite es ti, fillo. Soño con estas uñas a atravesarche os pulmóns antes de naceres. Sabes o que fai a vida cos que aman a vida? Deféndete, mastiga a miña matriz, o intestino, os ósos, fóra de min, enxéndrate no mundo, en nome da hixiene, en nome da vida, eu non son unha nai. A miña vulva reclama vermes, fungos, virus contra ti. Non son unha muller, non son unha nena. Afógote entre as coxas, despedázote, célula a célula, bico a bico. Fóra de min, apaña a vida a dentadas, son a túa boneca, éncheme de vísceras. O fillo. Soñei que enxendraba no ventre de miña nai para que ela me volvese parir e a vida fose outra cousa. O soño tivo lugar uns días antes de morrer meu pai. A tarde que o enterraron, saín a correr do cemiterio para me despedir da miña nai, que ficara soa na casa. Ao entrar no seu cuarto, atopeina na cama, rodeada de fotos familiares. Abraceina e ela rompeu a chorar, reclamando os tempos da felicidade que foran os tempos da miña crianza. Ao facer eu os 9 anos, ela internárame nun colexio de estranxeiro para que recibise unha educación que o noso país non me podía ofrecer. Isto afundeuna nunha tristeza da que nunca deu saído. E a min nun odio tamén sen saída. A meu pai aborrecíao tanto como a miña nai, pois mesmo estaba ausente durante as vacacións debido ás súas obrigas profesionais. O día que o enterraron, chorei de rabia por non lle poder dicir canto o odiaba, canto o necesitaba. Ao saír do cemiterio, voltei a correr para a casa, ansioso por non perder tamén a miña nai. Antes de petar na porta do seu cuarto, pensei en marchar sen despedirme, mais eu xa era outro. Acariciei a miña nai sen medo, sen alma. Ela confesoume que levaba 20 anos ansiando o meu regreso e adormeceu nos meus brazos. Nunca máis espertou. Como non amar o monstro que enxendrei? Terra xenerosa. Cando era neno, acolá en Tebas, a cidade onde nos establecéramos procedentes de Centroeuropa debido a un ascenso na carreira militar do meu pai, obriguei a miña nai a instruírme nas artes do amor, xa que as criadas da casa non daban atendido ás miñas fantasías infantís. Estas só as colmaron as delicias do leito materno, gozadas con tal cobiza que o regreso para a miña alcova se me revelaba con brutalidade de parto. Uns anos despois, debido a un novo ascenso de meu pai, trasladeime coa familia para o castelo de Elsinor, en Dinamarca, e alí fixen que el, meu pai, me adestrase nas artes da guerra, xa que meu irmão xemelgo, o príncipe indeciso, non lle reinaba o oficio. En tanto, para min, a guerra e o amor eran dúas formas de vivir, isto é, de morrer, tan vistosas, tan familiares. Andando o tempo, abandonei os encontros con miña nai e concentrei os esforzos en superar a meu pai no manexo do florete. El cedía gostoso ás miñas ansias e polas noites, despois da cea, entregábamonos a inesquecíveis xornadas de esgrima, ata que un día logrei vencelo. Entón, a imaxe do mestre co meu florete atravesado na gorxa deu en se me presentar en soños con tal furia que fuxín para o monte, onde morei durante anos, evitando así que a terrible visión se fixese certa. Alí souben que a miña nai se suicidara non podendo soportar a miña ausencia, e que meu pai, meu irmán, o poeta, se fixera matar nunha comedia con mortos a esgalla. De meu pai dixeron que dera en torturarse con culpas infundadas ata o extremo de borrar o mundo arrancando os propios ollos. Con que eu, orfo e ceibe, boteime aos camiños de Deus, transitados por innúmeros exércitos cos que marchei sobre cada paisaxe do continente das mil e unha guerras, que deberon ser máis, porque antes de arrasarmos unha cidade, eu xa lembraba as ruínas a que fora reducida en campañas anteriores. E aínda así, ningún campo de batalla acolleu o meu cadáver. De maneira que unha noite agachei as armas e o uniforme debaixo dunha pedra e fuxín en procura dun sitio para vivir, ou sexa, para morrer, vindo dar a esta terra extrema de Occidente onde din que morren os camiños e a memoria. Aquí continuei a amar e a matar seguindo os preceptos familiares e ao cabo, contaxiado da anemia do país, morrín. Mais era tal o ronsel de mortos que deixaba cada noite que ninguén puido acreditar o meu pasamento. Por iso, os moradores destas terras chámanme o Señor e fan o sinal da cruz cando me ven pasar. E as mulleres que atraio para a alcova xuran sentir por min un desexo feroz, paralizante. Aquí son feliz. De cando en vez sinto morriña de Transilvania, a terra onde nacín. Mais como hei deixar esta outra terra xenerosa, pronta sempre a se entregar aos mortos? Aniversario de Medea. Muller cava na terra, tira o esqueleto do fillo. Chora. Fillo enxúgalle as bágoas. Muller envólveo no mantelo e lévao para a casa. Pola xanela entra o ar da mañá. Muller sorrí para fillo que lambe unha cunca de leite. Fillo dorme. Muller deféndeo dos mortos que veñen reclamar o seu conxénere. Fillo descobre unha manchiña na palma da man. Muller bícalla. A mancha esténdese e viste o fillo de carne. Grande alegría. Pasan dous anxos nun automóvil sen ruído. Fillo acénalles coa man e é arrastrado para o ceo. Muller agarra ao fillo con todas as súas forzas. O automóvil pérdese entre as nubes. Grande alegría. Unha sombra uniformada peta na porta. Muller lévalle de comer e de beber. A sombra agarda. Muller ofrécelle o sangue dos seus peitos. A sombra agarda. Muller abre o ventre ateigado de nenos disecados. A sombra agarda. Pecha a noite. Fillo a brincar no cuarto. Muller bícao, arrólao ata que adormece, envólveo no mantelo e vaino enterrar. Eco. Son Medea. Regresei á mesma praia, á mesma cidade. Vós sodes fillos meus. Homes, mulleres, nenos, poetas, médicos, policías, quen me coseu a vulva? Un fillo cortoume as mans, outro coseume a vulva, outro degoloume, outro escuartexoume, outro comeume. E estou outra volta aquí, no ventre dos meus fillos, tumor de nai, inferno para sempre. Irmáns. Criaturas debaixo dos pés, e restos de vós, e pegadas de fetos, e moscas, e fungos desde a raíz, e vacío da boca ata a alma, e burla de cada día, e noite, e eu perdida. Atopastes o corpo, el de vós facede circo. Eu xa cumprín zugándolle o sangue no canellón dos poetas. Non máis respirar, nacer en vós, non máis burla, non máis vida. Ride, irmáns, o futuro é o meu ano co mesto dos pallasos.